Galicia ten capacidade para medrar en valores. A proba, as empresas gañadoras da primeira edición dos premios RSE Galicia, postos en marcha pola Consellería de Economía, Emprego e Industria da Xunta de Galicia e entregados o pasado 28 de xaneiro en Santiago de Compostela. O obxectivo non é outro que efectivamente facer da responsabilidade social empresarial unha cultura de como afrontar os proxectos empresariais, non só desde o punto de vista puramente empresarial, como a conta de resultados, senón tamén co compromiso que teñen as empresas coa sociedade. Grupo Calvo e Gadisa, xunto coas PEMES Autoridade Portuaria da Coruña, Feiraco, Ambical Proyectos, Porto Muiños, Genesal Energy, Evasa e Metal Ferrol foron as empresas galardoadas por adoptar a RSE na súa vertente social, económica ou ambiental. O noso programa de responsabilidade social empresarial o que pretendemos é devolver á sociedade parte do que ela nos aporta. Fundamentalmente analizar las cosas desde un prisma distinto al neta o meramente empresarial, y yo creo que eso siempre es enriquecedor, ¿no? Os premios RSE Galicia constitúen unha iniciativa da Administración galega para seguir impulsando o progreso do tecido empresarial da nosa comunidade dunha forma sustentable. Aparte de ser un honor para nuestras empresas, significa para la gente que está trabajando con nosotros pues un estímulo. Los premios son estímulos sobre todo. No es económico, es un estímulo para hacer las cosas mejor. Unha iniciativa fantástica na que pensamos que, por un lado, dá visibilidade á responsabilidade social en Galicia e, por outro, pois, a ver se así as empresas, as pequenas empresas sobre todo, se animan a adentrarse neste mundo da RSE, porque pensamos que é moi beneficioso para a empresa, para os traballadores, para o entorno e para toda a comunidade en xeral.